Bueno, vou tentar ser breve, creo que durante a interpelación do pasado pleno quedou suficientemente claro. Debatíamonos no pasado pleno a interpelación, explicábamos que un bo día o Ministerio de Fomento decidiu trasladar ás veciñas e os veciños de Navia e de moitas outras vilas de Galicia unha carta na que lles dicía que debido ao Real Decreto 20/2012 quedaban suspendidas as axudas que recibían de subsidiación de hipotecas. Explicamos xa outro día que isto non é legal porque no artigo 35 de dito Real Decreto di que se suspenderán aquelas axudas que estén en trámite e aquelas que tamén non foran concedidas e que xa a partir de aquí non se darían máis, non se concederían máis axudas. Sen embargo, non fala, non di nada das xa concedidas e daquelas que se están a desfrutar polo tanto. E, polo tanto, estas quedarían excluídas, é dicir, estas persoas deberían poder seguir tendo dereito ás axudas. Pero, ademais, xa recalcamos tamén outro día que o Real Decreto non contén ningunha disposición adicional que indique a retroactividade e, polo tanto, resulta claro que as veciñas e veciños que desfrutaban estas axudas estatais teñen dereito legal a seguir desfrutándolas. E tanto é así que, sendo este mesmo decreto o que retiraba as pagas extra, foi empregado, xa sabemos, para retirar pagas extras con carácter retroactivo, algo que non conter o decreto e ser, por tanto, ilegal, foi recorrido ante a Xustiza que deu razón aos demandantes. Por lo tanto, todas as medidas deste Real Decreto 20/2012 carecen de carácter retroactivo, incluída a de subsidiación da hipoteca. Na pasada intervención do anterior pleno, o propio conselleiro recoñeceu que isto era certo, pero, como xa anunciei na miña intervención, que ocorrería, escudouse na excusa de que o Instituto Galego de Vivenda e Solo era un mero tramitador e que non se podía facer nada dende a Consellería. Que para un mero tramitador podemos chegar a entendelo, pero dai a que non se poida facer nada, pois mire, non é certo, claro que poden e deben. E é por iso que presentamos esta moción. Falábamos tamén outro día que por si esta legalidade non lles parecese abondo, este dereito estaba recollido, ademais, no plan de vivenda que presentaba a propia ministra Pastor uns días antes, ministra, por certo, da súa cor. Este plan dicía, efectivamente, que as axudas xa concedidas dos plans de vivenda anteriores pois debían manterse. Dende logo, é un tema de lógica, porque, como xa lles apuntei, o que non é normal é que a administración incumpla cousas asinadas por moito que troque de partido ou de cor o goberno central, porque senón, por esta regla de tres, as cidadáns e os cidadáns nunca poderían fiarse da administración e do cumplimento dos acordos coa mesma. En un momento de descrédito que están a sufrir as administracións que vostedes tanto defenden, penso que non lles beneficia nada este tipo de incumplimentos legais. Pois durante esta semana, cando registrábamos a moción, e sabendo que este tema está a ser debate noutros puntos de Galicia, pero tamén noutros puntos de España, o Partido Popular presentaba, ao traverso do seu grupo no Senado, unha emenda ao plan de vivenda de carácter restrictivo. Esta emenda dicía que serían revisadas as axudas e mantidas as que cumplan unha serie de condicións, pero nunca prorrogadas. E, polo tanto, de aprobarse esta medida, chocaría frontalmente contra a maioría dos intereses destas persoas, porque é evidente que cando adquiriron esta hipoteca, a adquiriron contando con estas prórrogas. É dicir que agora, ou propor que non se prorroguen, é como dicir que se suspendan estas axudas. É prácticamente o mesmo. Nos, dende logo, agardamos que esta emenda non se aprobe e agardamos tamén que dende o Grupo Popular deste Parlamento se lles inste a que a retire, porque senón a maior parte das galegas e galegos estarían afectados por esta medida. Parécenos dende logo unha maneira de intentar escapar do problema que se lles veu en riba e non pagar estas axudas, que serían moitas máis das que nun principio podería parecer cando se aprobou o plan de vivenda presentado por Ana Pastor. Dende logo, a partir de agora, lóxicamente, sabemos que con este regulamento poderían facer o que quisesen, pero normal é que cumplen co anterior, co que xa estaba asinado. É por iso que nesta moción lle solicitamos que exixan ao Goberno Central o cumplimento do seu propio Real Decreto,
Porque, señorías, danos a igual, en realidade, danos igual a emenda que presentan no Senado. Porque un plan de vivenda, como xa saberán, e sobre todo saberán mellor as persoas que sepan de leis, nunca pode incumplir un real decreto, porque está por debaixo, está supeditado e non pode ser máis restritivo que un decreto lei. Polo tanto, hai que exixirle ao Ministerio que cumpla coa lei, como se exixe aos cidadáns que cumplan o que cumplamos coas leis. Pois con máis razón, debería a Administración cumplir as leis porque debería dar exemplo. Exixir, reclamar os dereitos da nosa cidadanía, non dialogar, non recomendar, exixir porque é de lei. E polo tanto, hai que manter esas axudas e como medida paliativa polo dano, solicitamos a Xunta, que ten competencias propias en materia de vivenda, que sufrague provisionalmente estas axudas. Con nome que queira, eso tería que velo a Consellería. O que non pode ser é que esta xente teña que estar pendiente de que a Administración cumpla ou non cumpla coa legalidade e lles pague as axudas. E, polo tanto, que fan? Porque pode darse a situación de que non teñan capacidade de sufragar eles mesmos estas hipotecas. Polo tanto, se o Ministerio incumple, a mí me gustaría que polo menos a Consellería si se situase na responsabilidade. Non están vostedes como para deixar a máis xente na rúa, dende logo. A mí me gustaría que hoxe saísen de aquí cun compromiso en firme. Nada de supostos, ou vimos tratar, ou intentaremos, ou trataremos. E tamén que se pronunciasen sobre a emenda que comentábamos e sobre a legalidade. Teñen outra vez a oportunidade de dirixirse estas persoas que nos acompañan tamén hoxe na tribuna e tamén as aforas do Parlamento. Se vostedes creen que hai que cumprir a legalidade, se vostedes din que gobernan para a totalidade das galegas e galegos e non só para os seus, entón deberán votar sin dubidar esta iniciativa. Agardo, polo tanto, as respostas. Mais nada por ahora.